Servizo de instantáneas. Shadow copies of shared folders. Ben, neste vídeo o que imos a explicar é como configurar o servicio de instantáneas. Tamén veremos máis adiante que vantaxes ofrece fronte ao sistema de copias de seguridade. Non son sistemas incompatibles, pero digamos que copias de seguridade sempre se debería utilizar. O servicio de instantáneas é un plus que se engade para facilitar o servizo inmediato aos usuarios do sistema. Ben, primeiro temos que preparar o contorno do servidor para poder traballar cómodamente co servicio de instantáneas e teremos que instalar un novo volumen, un novo disco duro, convertirlo en un volumen e formatearlo con permisos NTFS. Despois veremos unha vista rápida, botaremos un vistazo a un cliente, as partes principais que teñen que ver co servicio de instantáneas antes de instalar o servizo no servidor. Tamén veremos que hai unha serie de carpetas compartidas no volumen C que son as que se van a ofrecer, sobre as que se va a ofrecer o servizo de instantáneas. Configuraremos o servicio de instantáneas, comprobaremos o correcto funcionamento do servicio. Ben, comezamos preparando o contorno. Para isto, teremos que apagar o servidor, conectar un novo disco duro, xa que estamos nunha máquina virtual, pois teremos que crear, mediante o asistente do noso paquete de máquina virtual, pois un disco duro novo, e conectarlo. Reiniciaremos, o sistema operativo detectará un novo disco duro, e un novo volumen, e o formatearemos. Imos asignar a letra D, o volumen, por lo tanto, posiblemente teñamos que mover o disco, a unidade de CD, se xa ten a letra D. Ben, vamos allá. Entonces, agora o que vou facer é reiniciar o servidor para, ou non, reiniciar non, apagar o servidor para conectarlle o disco duro e logo o arranco. Ben, xa reiniciou o servidor. Imos agora a configurar o novo hardware, o novo volumen, que vai a ser o que vai albergar os ficheiros necesarios para o servicio de instantáneas. O sistema debería detectar agora novo hardware. Imos a ferramentas administrativas, administración de discos. Executamos disk-mgmt.msc para abrir a consola administrativa de xestión de discos. Ben, aparece automáticamente o asistente porque xa aparece aquí o disco detectado, un novo disco. Podemos seguir o asistente que nos vai axudar a inicializar discos novos. Seguinte, disco 1, efectivamente comprobamos que é o disco novo, disco 1, 8 GB. Seguinte, seleccione un ou máis discos para convertir, inicializar Master Boot Record e convertir. Vale, finalizar. Xa está, nos lo convierte en disco dinámico e agora vamos a crear un novo volumen. Seguinte, simple. Seguinte, imos ocupar toda a capacidade. Seguinte, agora temos que asignarlle a letra E porque a letra D está ocupada polo lector de DVDs ou de CDs. Despois o cambiaremos. Vamos a darlle o nome a etiqueta datos, sistema de ficheiros NTFS, o tamaño do clúster de unidade de asignación deixamos o predeterminado, dar formato rápido para que vaya máis rápido, e listo. Finalizar. Agora isto formateará o disco, e unha vez que remate, está dando formato, unha vez que estea correcto, xa está, correcto.
Imos a cambiar as letras. Imos a convertir a unidade de CD-ROM na unidade, por exemplo, H, e agora xa podemos poner o disco de datos como letra D. Isto non sería imprescindible para configurar o servizo de instantáneas, pero sempre máis sinxelo, penso eu, ter todos os discos duros con letras seguidas que andar por aí misturando. Bueno, é unha preferencia persoal, non é imprescindible. Continuamos, xa temos o volumen preparado. Agora que xa temos o volumen preparado, que é un volumen NTFS, precisamos un volumen NTFS, pois pasamos ao seguinte, que sería ver o do concepto, introducir o concepto do servicio de instantáneas, dende un punto de vista operativo. Ainda non vamos a cubrir dende un punto de vista funcional ou conceptual. Ben, pois, o primeiro que imos facer é botar unha ollada nun cliente de rede para ver que opcións ofrece. Veremos que non aparecen as opcións que van a aparecer automáticamente nos clientes unha vez que configuremos no servidor o servizo de instantáneas. É dicir, no servidor, neste servidor ou en calquera servidor do dominio, que haxa unhas carpetas compartidas. En concreto en C temos a carpeta publicación de software, recursos de rede, pois temos todas estas compartidas, tamén temos a de usuarios, perfiles, datos, redireccións, así que neste volumen C hai toda unha serie de recursos compartidos en rede, de cartafoles compartidos en rede. Ben, pois o servicio de instantáneas vai a traballar sobre esos recursos compartidos. Veremos que o imos activar en C, botón dereito, propiedades, e hai unha pestaña que é instantáneas. A partir desa pestaña se configuran as instantáneas. Por defecto está deshabilitado. Así que no servicio de instantáneas hai un componente servidor. Ese componente servidor estaría no servidor que comparte recursos en rede. E despois hai un componente cliente que está instalado nos clientes de rede que por defecto non se amosa. Cando se amosa? Windows XP ou posterior amosará para os clientes de rede a disponibilidade do servicio de instantáneas tan pronto detecte que esa carpeta está compartida en rede e que está activado o servicio de instantáneas no servidor. Ben, pois imos a botar un vistazo rapidamente agora ao cliente para ver que non aparece unha pestaña en certos sitios que logo aparecerá cando configuremos o servicio no paso 3. Vamos a ver o cliente. No cliente iniciamos sesión como un usuario do dominio. Unha vez iniciada a sesión, imos ao explorador de ficheiros e podemos observar en calquera recurso que signifique un acceso ou algo compartido no servidor. Por exemplo, se imos a volumen Z, botón dereito, propiedades, observamos que aparecen dúas pestañas, xeral e seguridade. Cando activemos o servizo de instantáneas no servidor, aparecerá unha nova pestaña. Ademais, se creamos aquí pois un cartafol novo, e miramos as propiedades deste cartafol, veremos que aparecen tres pestañas, xeral, seguridade, personalizar, e cando instalemos ou cando configuremos o servizo de instantáneas no servidor, no que realmente está hospedado este cartafol, veremos que aparece unha nova pestaña
na que podemos traballar coas instantáneas. O mesmo acontece se creamos un ficheiro. Imos botón dereito, propiedades, e aparecerá despois máis adiante aquí unha nova pestaña que nos permitirá administrar al cliente, al usuario de rede, administrar as súas instantáneas. Mis documentos, por exemplo, o cartafol meus documentos, podemos observar que tamén está hospedado no servidor. Polo tanto, se lle aplicará o mesmo. Se eu creo aquí un cartafol, pois agora mesmo aparecen tres pestañas, despois aparecerá outra máis. É dicir, calquera recurso que estea hospedado no volumen C do servidor e o que accedamos pola rede a través deste cliente, pois unha vez que configuremos o servizo de instantáneas no servidor, aquí veremos que aparece algo novo. Ben, unha vez visto o cliente como está antes de activar o servizo de instantáneas, agora imos a configurar o servizo de instantáneas. Imos a activar e configurado. Ben, para isto abrimos o explorador de Windows, imos ao volumen sobre o que queremos activar o servicio, facemos clic co botón dereito, propiedades, e temos unha pestaña que é instantáneas. Ben, aquí aparecen as instantáneas permite aos usuarios ver o contido das carpetas compartidas en momentos anteriores. Para obter máis información, facer clic aquí, onde poderíamos obter aínda máis información. Ben, temos que seleccionar un volumen, ou varios, onde queremos instalar o servizo de instantáneas. Podemos observar que no volumen C temos recursos compartido 13 recursos compartidos, 13 cartafoles en rede compartidos. Si queremos ver cales son exactamente, opción número 1, teríamos que ir ao disco C e ir buscando onde aparecen as maniños, ou se non, podemos executar unha utilidade a que se pode acceder de distintos xeitos, pero bueno, fsmg, mt aquí, imos a executar esta consola administrativa que nos permite xestionar todas as carpetas compartidas no servidor, ver as sesións que están establecidas, que ficheiros hai abertos pola rede. En concreto nos interesa este nodo de recursos compartidos. Se o arransamos por ruta de carpeta, podemos observar aquí as 13 carpetas exactamente cales son as que están compartidas en rede. Esta é unha utilidade moi útil cando temos moitas cosas compartidas e queremos acceder. Podemos observar que estes son os recursos compartidos en rede. No volumen C. Todos para cada un destes recursos compartidos en rede se habilitará o servicio de instantáneas. O servicio de instantáneas en un volumen non se pode habilitar únicamente para un recurso compartido ou un subconxunto de recursos compartidos. Si se habilita para todos. Ben, continuamos coa configuración. Para habilitar o servizo de instantáneas do volumen C, o que imos facer antes de habilitarlo é configurar para que se garde toda a información relativa ás copias de seguridade das instantáneas no volumen D, para que non se ocupe espacio no volumen C. Para iso, e iso temos que facelo antes de habilitar o servizo, importante. Configuración. Escollemos ubicadas en el volumen D. Vamos a almacenar toda a información relativa ás instantáneas do volumen C no volumen D. Límite de uso, imoslle deixar pois espacio abundante, 8000 megas, 8 gigas. Quedaría despois o da programación, que incluso xa podemos programar agora. Ben, programamos, eliminamos toda a programación que ten por defecto, hasta que quede tarefa non programada, e agora engadimos. Ben, como programamos? Imos a programar para que se faga unha copia de instantáneas diariamente cando remate o turno da mañana de traballo da mañana. Por exemplo, ás 14 horas 30 minutos. Se creará unha instantánea. Despois comprenderemos o que é eso. Tamén queremos outra máis cando remate o turno diariamente, o turno de traballo ás 20 horas 30 minutos. Así que temos programadas
que se xeren dúas instantáneas automáticamente, unha cando remata o turno da mañana e outra cando remata o turno da tarde de traballo na empresa. E iso se fai diariamente, no noso caso. Xa está. Así que se va a almacenar toda a información no volumen D e ademais xa temos programado cando se efectúan as instantáneas. Aceptar. E agora oímos, como xa configuramos, se ha habilitado automáticamente. Xa aparece aquí o reloxiño indicando que está en marcha o servizo. Podemos agora crear unha instantánea, se queremos, en calquera momento, forzar a crear unha instantánea. Agora mesmo hai información aquí de como está actualmente todo o sistema de ficheiros e carpetas e o que conteñen. Ben, xa está en marcha o servizo de instantáneas. Configurado. E agora o que imos facer é pasar ao seguinte paso, que é comprobacións do correcto funcionamento do servizo. Para isto iremos ao cliente e veremos que aparecen novos elementos na interface gráfica e veremos como se traballa con eses elementos. Teremos que traballar forzando instantáneas no servidor para que podamos ver como funciona realmente. Ben, primeiro entonces vamos a ir ao cliente e vamos a ver agora que elementos novos aparecen. Iniciamos sesión como un usuario do dominio. Unha vez iniciada a sesión, abrimos o explorador de ficheiros. Imos a botar un vistazo agora nos recursos compartidos os que accedemos do servidor. Por exemplo, Z, botón dereito. Abrimos o menú contextual en Z, propiedades. E agora aparece unha pestaña que antes non estaba, que era versións anteriores. E hai unha versión anterior con unha data e unha hora que foi a que creamos cando activamos o servicio de instantáneas. Se imos agora a calquera elemento que estea dentro dun recurso compartido de rede, veremos que aparece, en versións anteriores aparece en calquera recurso. Todo recurso, un cartafol, un ficheiro, todo, un volumen, todos tienen unha pestaña de versións anteriores que ten que ver co servicio de instantáneas. E isto é a interface gráfica do elemento cliente do sistema cliente-servidor de instantáneas. Ben, así que todo ten esos elementos. Vamos a mirar, por exemplo, en mis documentos. Versións anteriores tamén aparece. Proba instantánea que creamos antes tamén en propiedades aparece. É dicir, todo que estea dentro dun cartafol de rede, incluso poderíamos meter un nome UNC. E mirar a ver si ten tamén as versións anteriores. Efectivamente. É dicir, todo elemento que estaba compartido en rede e que estaba no volumen C sobre que activamos o servicio de instantáneas no servidor, pois aparece con esta nova prestación. Ben, e como funciona esta nova prestación? Pois eso que vamos a ver agora. Ben, así que para ver coller a idea, temos aquí esta versión de proba de instantáneas que vou a modificar o contido. Estaba Valeiro inicialmente e agora meto modificación número 1. Guardar. Agora o que quero é forzar que se cree outra instantánea para ilustrar ben o funcionamento desto. Antes de forzar a creación de outra instantánea, que o farei no servidor, vamos a botar un vistazo en propiedades do documento que hemos cambiado, versións anteriores, sigue apareciendo unha versión. Agora o que vou facer, o sea que se realizou un cambio en este ficheiro dende a primeira versión. Agora quero forzar unha nova instantánea.
Para eso me conecto, por exemplo, por escritorio remoto o servidor. Como administrador de dominio. Abro o explorador de ficheiros. Normalmente isto un cliente non o faría, o sea, un usuario da rede. E agora únicamente para demostrar como funciona o sistema. E vou a crear outra instantánea. Creada ás 17, ben, vamos allá. Minimizamos e agora miramos en propiedades do documento, versións anteriores, non aparece nada, efectivamente, e a explicación é porque, por alguna razón, esta última creada, vale. Correcto. Botón dereito, probas instantáneas, propiedades, versións anteriores, ben, modificamos outra vez o documento, abro o documento, e agora modificación 2, guardar. Botón dereito, propiedades, versións anteriores. Agora sí que aparece unha nova versión, a versión das 17.10 e a versión das 17.17. Ben, todas as modificacións que eu faga ao documento de aquí hasta que sea a seguinte instantánea, solamente se guardará unha copia da última modificación antes da instantánea. Por exemplo, agora vou a abrir o documento de novo, modificación número 2, modificación número 2 de novo, para reflectir que hai un cambio dentro da modificación número 2, e agora volvo ao servidor e forzo outra instantánea, crear a hora instantánea. Aí está. Minimizo. Veremos que agora non se reflicte en propiedades deste elemento versións anteriores o elemento, pero se agora modifico o documento, modificación 3, e corriso aquí a errata esta modificación, gardo, e agora aparecerá unha nova instantánea disponible. Aí está, temos 3 instantáneas. Ben, agora veremos o que son. Tamén vamos a facer outra cousa. Aquí no cartafol do servidor, propiedades, que instantáneas hai? Pois temos 3 instantáneas con 3 cambios, uno por cada vez que cambia o documento. Temos aquí un cartafol. Vamos a crear un novo cartafol. Ben, e agora vamos a ver. Se eu, por exemplo, o usuario leva traballando na súa carpeta C un tempo, non? De repente se dá conta de que cometeu un erro e dice, ai non, a versión que teño aquí en proba instantáneas está mal. Quería a primeira versión, agora xa non podo volver atrás. Pois sí que podería co sistema de instantáneas, porque facendo clic co botón dereito propiedades, podería escoller unha versión anterior do documento, por exemplo, a inicial, que foi, tería unha versión, a última versión que se creou antes de esta última instantánea. E pode restaurarla, decir, se restaura, o que fará que o documento actual terá o contido que tiña en ese momento, desde esa instantánea. Si copia, crea unha nova versión co contido original para comparar. Quizás sea o máis operativo.
Tamén pode facer clic ver para ver o que ten. Vamos a ver o que ten o documento tiña nese momento. Estaba baleiro. Non, esta non a quero, por exemplo. Vamos a mirar outra. Vou a mirar aquí o documento que tiña con ese instantáneo. E vemos que aparece modificación número 1. Entonces, é como se tivera guardado un historial de cambios no documento. Pero non só para este documento, sino que en realidade para calquera documento que haya nese cartafolio e calquera carpeta. Vamos a ver agora, por exemplo, que no volumen Z, propiedades, en versións anteriores temos varias versións. Imos a botar un vistazo. A primeira instantánea. Miramos o que había no cartafol. Habría este documento e este outro. Vamos a mirar outra instantánea. En esta, que había? Ver. Seguía vendo un solo cartafol e este documento. Que contiña o documento nesa instantánea de modificación número 1? Isto é fantástico porque o usuario é o propio usuario o que pode mirar se ten un problema con un cartafol, borrou un cartafol ou borrou un documento, modificou un documento que non quería modificar, é o propio usuario o que pode revertir os cambios ou recuperar unha versión anterior, etc., sin ter que chamar ao administrador para que restaure unha copia de seguridade. Entón, esta é unha tecnoloxía moi potente e que facilita moito a administración da rede e facilita moito aos usuarios solventar este tipo de problemas. Quen non tuvo algunha vez un problema de que desaparece, por exemplo, lle desaparece un documento de un cartafol por erro ou porque lo borrou sin querer, accidentalmente, o quen non modificou un documento e logo pensou, ai, como me gustaría volver a ter a versión que tiña hace 2 días, ou unha presentación en PowerPoint, o quen non borrou unha carpeta e desaparece e non está na papelera de reciclaxe e le gustaría volver a recuperar os datos. Ben, pois con esta tecnoloxía se pode recuperar todo o que estea nunha instantánea anterior, ou incluso versións arbitrarias que se fan con a periodicidade que determina o propio administrador. Esa é a idea do que permite o servizo de instantáneas. Así que para os usuarios a sensación, el alivio de que se borran un documento, modifican o tal, poderían volver a recuperar unha versión anterior. O mesmo para calquera cartafol que estea hospedado, guardado no servidor, claro. E para o administrador desaparece o pesadelo de ter que estar recibindo chamadas de usuarios que perderon un documento, unha folla de cálculo, ou incluso un ficheiro de base de datos ou un cartafol que estaba hospedado no servidor e chaman para que se recupere dende unha copia de seguridade, o cal pode levar o seu tempo, dependendo do plano de copia de seguridade que teña a empresa. Por lo tanto, son vantaxes para todos, para os usuarios do dominio e para os administradores. Ben, xa para rematar, comparativa de instantáneas fronte a copias de seguridade. O servizo de instantáneas non é realmente un sustituto das copias de seguridade. Sempre debería haber un plan de copias de seguridade funcionando. Pero é un complemento moi importante porque por dúas razóns. Primeira, reduce a carga administrativa do administrador en caso de que un usuario da rede teña que perde un ficheiro, necesite recuperar un cartafol, non ten que contactar co administrador da rede ou con o operador de copias de seguridade, sino que simplemente el mesmo pode facer o traballo utilizando o servicio de instantáneas na correspondiente interface gráfica. Por outra banda, permite que os usuarios teñan un servicio, unha resposta frente a problemas moito máis rápida, porque son eles os que poden recuperar unha copia perdida, unha copia anterior de un ficheiro ou un cartafol. E iso é todo. Moitas gracias pola túa atención.